Pero a mirada fixa de Marta non lle permitiu facelo. Sen contar todo, díxolle unha verdade aproximada que pasaba por admitir que nos seus comezos profesionais os traballos que facía para o goberno non foran tan amables como o de gardacostas. Oriol medrara nunha familia de importantes membros da Garda. Era, por consecuencia, casi obvio que acabaría sendo un deles. Consecuencia incrementada pola fascinación que as armas despertaban nun novo e inmaduro Oriol. De convivir con elas a diario non se deixaba impresionar facilmente, o que os demais entendían como un valor sobresaínte. Tiña medo igual que o resto, corría nas fuxidas como o resto, e asegurábase de levar o traxe antibalas igual que o resto, pero a súa frialdade daba a entender que non sentía. O primeiro pensou que as atencións que recibía, que os privilexios que disfrutaba, se debían á boa posición do seu pai dentro da Garda. Así llo daba a entender cada vez que tiña ocasión. Porén, non gozaba de tan boa posición nin de tan boa consideración como para influir sobre a carreira do seu fillo. O pai de Oriol falaba moito, demais en realidade. O xefe da Garda Amarela mantiña o entretido encargándolle labores de pouca importancia disfrazadas de misións segredas. O home implicábase a fondo e de irse da lingua non facía dano. Oriol formara parte das campañas de limpeza do primeiro goberno amarelo, o máis violento de todos. A primeira vez que matou a unha persoa non sentiu nada. Foi o primeiro sinal de alarma. Esperaba sentir euforia, esperaba dormir co descanso do deber cumprido, pero non sentiu nada. Tampouco lle mirou os ollos. Non o consideraba nin digno diso. Foi un da cúpula do goberno anterior, un de aqueles que había que eliminar porque sí, aínda que houbese moitos peor ca el que con cambiar de cor resolveran o problema. Moitos dos que azuzaban para eliminalo. Ganou medallas a base de tempo e falta de emoción, pero no seu interior o sinal de alarma cada vez soaba máis forte, ata que lle fixo mirar os ollos a unha das súas víctimas. Non lle tivo máis compaixón por ser muller, levaba dabondo para non deixarse guiar pola bagua fácil. Tívolla porque non vía na resignación da muller o que lle contaban que tiña que ver. E mantendo o silencio, a discreción, a indiferencia, estudiou a maneira de alonxarse do goberno sen convertirse na súa víctima. Non dixo que estaba queimado, nin que precisaba un descanso, nin unhas vacacións. Tan só mencionou que notara un baixón de actividade nos últimos meses e que comezaba a precisar algo para descargar a adrenalina. O xefe comprendiuno. Era a sensación des que estaba no cargo. Sí, os cartos eran máis, pero o baldeiro da acción ás veces removíao. Igual te podemos asignar a un corpo que faga máis saídas, díxolle o seu xefe. Oriol esperaba que non houbese un corpo segredo que fose matando xente a domicilio, ou que secuestrase nenos nas garderías, ou que torturase prisioneiros nalgures onde se supoñía que non o sabía. Por sorte para el non o había. A primeira etapa fora tan cruenta que non quedara quen facerlle ese tipo de cousas. Trasladárono á patrulla da fronteira. Se quedaba algo de acción, tiña que ser alí. Non quedaba. Oriol respirou aliviado. Saía escoltando os envíos ou buscando suministros. Unha daquelas saídas serviu para levar o pai de Marta lonxe. Oriol non lle tiña respecto. Sabía da súa felicidade, a súa inconsciencia, e dáballe noxo. O remate da viaxe chegou ata inspirarlle compaixón. Polo menos el tivera a intelixencia suficiente para recoñecer a importancia das cousas. Con periodicidade matemática levoulle documentación para asinar ata que a rapaza cumpriu a maioría de idade. Oriol non sabía o que había no interior dos sobres. Nunca se atreviu a abrilos. Imaginaba que información sobre a evolución da nena, o permiso para deixar marchar a muller, quen sabe. A cara non lle cambiaba, lese o que lese. Nos últimos anos nin sequera lía, tan só se limitaba a asinar. Despois, xa de gardacosta dos líderes, tivo a oportunidade de contactar con el algunha vez máis. Pero non en misións oficiais do goberno como nas anteriores ocasións. Eran asuntos particulares dos líderes, asuntos que non facían máis que abrirlle os ollos. Nas ocasións nas que estivera fora da cidade, que tivera obrigatoriamente que tratar con xente allea ao goberno, ca suposta resistencia, non vira a perversidade que pregonaban os líderes. Non vira que fora se vivise peor. Ao contrario, sentía a injustiza da necesidade obrigada polos intereses dun goberno avaricioso.